dar la bienvenida a esta comitiva que viene de 3 países diferentes, lo estaban comentando, que es un intercambio entre profesores, lo que puede ser o lo que teníamos como una beca Erasmus, pero a nivel profesorado. Distintas modalidades, sí. Nos acompaña la directora, la jefa de estudios y la profesora de francés del Instituto de Montedavila y 2 profesoras, en este caso, de recordar, si no me equivoco, de Alemania 2, Hungría 2 y de Chipre 2. ¿Sí? Y bueno, en todo caso la anfitriona, que es la profesora de francés y un poco entiende la promotora, entonces nos va a decir 4 palabras de por qué están aquí. Sí. Nos estamos realmente muy satisfeitos de que nos visiten estas profesoras europeas. Este ano, en toda Europa, o 2008, é o ano do Diálogo Intercultural. Nos intentamos facer un proxecto nese sentido, tendo como ese común a gastronomía, e entonces temos un programa titulado Os Sabores de Europa. Imos traballar durante 2 anos estes 4 países, con nosos alumnos e con grupos de profesores comprometidos en cada un dos nosos centros sobre as nosas peculiaridades gastronómicas e simplemente como para que sepa de excusa para traballar a pluridisciplinaridade. Pois para seguir consolidando a festa e seguir facendo que toda a festa do marisco, bueno, pois o ano que ven, como mínimo sexa como a que este ano estamos tendo. Teño que decir que este foi o cartel dentro dos finalistas, non recordo o número, non sei se eran 10 finalistas, foi o cartel elexido polos membros do Consello Sectorial de Turismo. O autor é Miguel Ayo, que nos acompaña e que envía o seu autor, creo que é un cartel que destaca polo seu colorido, que destaca unha imaxe que todos temos fixada do que é a imaxe da Festa do Marisco e dicirle a todos os visitantes e todos os que vayan dirixindo a publicidade que a Festa do Marisco 2009 xa está en marcha, o ano que ven é do 2 ao 12 de outubro e que esperamos que desde logo, como dicía antes, sexa do nivel que a festa sempre ten xa durante 45 anos. Sempre se está recuperando, é eterna a frase esa de que estamos recuperando a rías e o litoral. Desde logo, desde que se fixo esta foto, que cando se empezaron os recheos para implantar a Lourizán ali na zona de Placeres, se recheo para poner celulosa. Sin embargo, a nada que seamos realistas, o que sigue existindo é celulosa salina, a recuperación máis rápida. A realidade é esta. Aquí están todas as supostas depuradoras que xa estaban para ejecutar no ano 99 do plan de saneamento do ano 2000 ao 2015, que logo resultou non era real e todos despertamos con as luchas da Unión Europea e tuvemos que volver a empezar con este novo goberno un novo plan para volver a sanear a ríos e a ver se a recuperar.
esto ha tenido consecuencias muy graves también en muchos aspectos, y entre ellos pues, personas de casi a un 15-20% de la población marisqueira parada por tema del mar. Creo que moitas veces detrás de a previsibilidade destas cousas é que non nos damos queridos de home non chegar a tanto, non? E cando se di de 500 metros de costa, etcétera, etcétera, pois todos, non, pero non se va a chegar a facer os tópicos que se podían falar aquí, pero simplemente apuntaros a limitación do recurso, que as tallas grandes é óptimo da comercialización, que como é o tema da sobreexplotación en especies da TSAR, os modelos de xestión, pero bueno, se non, nos da aquí e son facendo descachables. E eu quixera rematar, dado que somos 20, dado que somos de cultivando o mar, tamén de un tópico moi extendido en Galicia, no noso país, apoyándonos en esta foto, de que unha persona soa non conquire gran cousa. E eu quixera aproveitar que estamos aquí, de que isto tamén é un tópico, non é verdad?